Canto tempo levas tocando a guitarra? máis ou menos uns 10 anos. Primeiro estive en unha academia nas aforas de Ourense e logo vin aquí na escola de Barbadás. E por que decidiche vir aquí, Diego? Tive unha serie de dificultades para afrontar pois os cursos que me plantexaban nesa academia. Bueno, e aquí tratante ben? Aquí, sí, aquí como en casa. Defíneme en 3 palabras, sei que o vas a ter que pensar, por eso me vou enrollar para que mentres as penses, o teu profesor José. É unha persoa comprometida co seu traballo, é moi amable, é moi boa persoa. E ten carisma, moita carisma, é carismático. Pedinche 3 palabras e dixéchesme 3 frases, pero creo que non o podrías haber dito mellor. Eu penso o mismo que Diego, Neste caso, casi toda a xente toca guitarra clásica ou guitarra española, como suele conocer. Por que a ti che gusta máis a acústica? Ao principio tocaba unha guitarra clásica pequeniña, cambiei a acústica e gustoume a acústica. Faime máis dano nos dedos? Sí, pero a min gustame máis como sona. Probablemente cambie nun futuro a outra, pode ser a eléctrica ou outra vez a clásica, pode variar, pero gustame esta. Non che vou a facer a mítica pregunta que lle facemos a todos. A ti non che tocou esa, senón que che vou a facer a seguinte pregunta. Dos artistas que temos hoxe en día cos que vivides os xoves, que eu incluyome entre vós, dime 3 artistas ou 3 grupos que che gusten moitísimo do panorama actual, musical. O sea, do urbano latino, latinoamericano ou que sexa, calquera. Do que che guste a ti, do actual, do xénero actual, do que estamos a vivir nestes días. Bruno Mars gústame moito. Gústame moito Frank Sinatra, que non é do actual, pero gústame, por decir así, máis latino actual, podríache dicir, pois Jay Cortez. Vamos a iniciar neste vídeo a sección Salseo con Diego. Diego, cal é o teu profesor ou profesora favorita que hai aquí na Escola de Música de Barbadás? Profesor ou profesora con a cara he compartido máis momentos, é dicir, o meu favorito é o meu profe de guitarra, José Antonio.